Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Hoxe recibimos a visita de Alejandro Martínez, ele é o responsable da Cámara Agraria Local de As Pontes, un servizo que temos aquí a carón, que temos seguramente moi interiorizado, pero que parece que aquel que non utiliza, pois non o coñece. Non sei se será un pouco certa esta apreciación. Moi boa noite, Alejandro. Moi boa noite e gracias por convidarme a televisión, encantado de estar aquí para potenciar un pouco e darle a coñecer os servizos da oficina rural. Antes Cámara Agraria, ahora volvemos a ser o servicio de extensión agraria e que ao servizo da ciudadanía do EUME. Pois mira ata que punto dicía que temos interiorizado que nos quedamos co nome histórico, co nome de sempre. Como debe de ser, que de feito o nome de sempre e o nome que a dirección actual colleu outra vez que extensión agraria, que é o que debemos de ser, extensionistas, para extensificar o noso coñecemento para os gandeiros e agricultores da zona. Estás en As Pontes, estás nunha zona con, evidentemente, unha presenza rural importante, pero, sin embargo, estamos nunha vila coñecida polo seu potencial industrial. Non sei ata que punto esa dicotomía fai que a xente coñeza máis ou menos a vosa oficina ou é para un colectivo concreto. Non sei como aprecias o coñecemento. Penso que ten coñecemento para o colectivo concreto de gandeiría, pero gústame moito a túa apreciación porque, sendo un concello industrial por coñecemento externo, é un concello eminentemente rural, é dicir, tanto en extensión, tamén un pouco a miña retorna aquí no ano 2025, tamén foi un pouco poñer en contacto co concello para potenciar toda a zona rural das Pontes. Estamos falando dunha zona rural, dunha zona importante no gandeiro, tamén no agrícola. As Pontes tal vez non trascenda esa produción agrícola que ten, porque non está tan industrializada esa produción, ou non se vende de xeito, pero a produción é enorme nesta zona, evidentemente. E a parte excepcional, como toda Galicia, é unha produción excepcional. Temos un horizonte orgánico enorme, casi hasta 50 centímetros, e con unha produción non só en calidades, non en cantidade, pero como decía así, sí en calidade. É dicir, unha calidade organoléptica, unha calidade sensorial enorme, tanto no nivel agrario, pero de produción de brásicas, é dicir, grelo, naviza, é unha produción, é todo o ano, cubrimos todo o ano en produción agraria. Sí, porque de fora se pensa As Pontes, o mellor polo que é máis mediático, o grelo, o mellor o mel, pero falábamos de calidade, tamén a variedade. A variedade, é unha variedade enorme, pero xa digo, de toda a produción de horta, de leituga, tomate, pemento, todo o ano, é dicir, toda estacionalizada, é dicir, brécol, coliflor no inverno, en verán xordía, un tomate de unha calidade enorme, temos uns produtores incorporados como mozos xa no entre o 2018 e 2020 que teñen unha produción excepcional. E son as claves, creo eu. Se nos pasa a veces porque nos quedamos na anécdota nesa noticia, hai un rapaz novo nunha explotación, pero non é tan anécdota. A día de hoxe, afortunadamente, non é todo o que queríamos, pero sí se recupera. Non é todo o que queríamos, porque queríamos máis, por eso tamén o motivo de estar aquí contigo, hoxe, para intentar decir, mira, temos axudas, incorporarvos a xente que ten dúbidas de a súa orientación laboral ou a situación laboral nunha empresa ou na familia que ten gandeiría ou diz, mira, teño unhas terras dos pais ou dos avós e non sei moi ben que facer, pois incorpórate, son unhas axudas ata 60.000 euros por mozo incorporado menor de 40 anos con un potencial de produción moi alto. Esquecíame de decir a fruticultura. Sempre foi unha zona rica en fruticultura, e sobre todo maciñeiras tradicional, pero esta zona históricamente en cultivo de cerdeira. É dicir, ten cultivo histórico que podíamos recuperar, pareceme un potencial de oportunidades enorme. A min, así a bote pronto, se me dixeran do bo servizo, pensaría o mellor nunha función de asesoramento, nunha función consultiva. Non sei se son equiparables, se estamos no mesmo, se me quedaría curto, evidentemente sí, hai moitas máis funcións. Hai moitas máis funcións. As que identifican máis. Son as que identifican, é dicir, nós, concretamente, teño dos compañeros administrativos que son excepcionais, fan a función administrativa, tamén incluso de cubrir os documentos, asesorar, no cubrir, é dicir, onde tens que entregar a sede electrónica, como facer, unha compañera veterinaria de sanidade animal, na parte agraria encargaríame do asesoramento agrario, da consultoría, pero tamén de dúbidas legais que surden, por exemplo, unha herdanza, temos 3 fillos, pois
a que fillo lle corresponde, porque a mellor hai algún que quere os animais e outros non, se pode asesorar con pactos de mellora ou o que fora. Temos diversificación e logo non só das axudas nosas, senón de todas as axudas da Consellería, é dicir, axudas aos casiñeiros, que, por exemplo, ve unha rapaza comentando que variedades forestais pode plantar. Pois tamén se asesoran nese punto. Eu caso apuntaría a terceira parte, falamos do eido consultivo, do eido asesor, pero é a intermediación, porque claro, estás falando de subvencións, estás falando de administracións, parece que bota para atrás porque hai moito traballo por detrás, moito papeleo, aí xogades un papel de intermediación. Sí, xogamos o papel de nos falamos con as direccións dos casos que temos nós, é dicir, nos levamos, por exemplo, nos casos dos mozos, ao mozo desde o primeiro día que entra á oficina ao día que certifica, é dicir, decimos, mira, non te preocupes, chavámonos a Coruña, chavámonos a Santiago, facemos intermediación. E gústame tamén neste momento, con teu permiso, decir que activouse pola Consellería o Banco de Explotacións. O Banco de Explotacións é para xente que quere cesar a súa actividade na explotación agraria ou gandeira e cedela un mozo ou unha persoa calquera que se quere facer cargo da mesma, tendo unha subvención que cubriría o complemento da pensión que lle quedaría despois do cese e axudaríamos ao novo mozo en temas de impostos, bonificacións, e aí nos facemos intermediación absoluta, é dicir, tipo asente inmobiliario, pero do Banco de Explotacións. Eso gústame moito, aparte eu teño perfil de carreira de Dereito, aparte de enxeñeiro agrónomo, esa é unha parte que disfruto moitísimo. De calquera xeito, falaba de tres patas, estábamos pouco estables. Creo que con esta cuarta que acabas de apuntar... Xa montamos a cadeira máis estable, sí. Pero sería, pode chamarse unha titorización? Tal cual. É unha titorización desde o principio ao final. Nestes tempos de novas tecnoloxías, sobre todo para a xente nova, non sei ata que punto iso de acudir ao contacto directo, a preguntar, a buscar papéis, a informarse, a que digades o boca a boca, igual non é o que buscan, pero sorprende co que se atopan uno. Eu sempre sorpréndome que hai xente que te conta algo novo. É dicir, sempre vai haber algún caso peculiar ou algún apoio concreto, pero evidentemente, desde o tema da sede electrónica, pedimos xente que xa non ten que vir á oficina tanto, porque xa o pode facer telemáticamente, pero para as consultas que requiren sustancia, sempre acuden a nos. Eso é moi importante. E sempre te atopas con novos casos, xente moza que dis, tu madre mía, como non te coñecín antes, porque podemos sacar un potencial de xente e eu aprendo diariamente de todas as persoas que atendo. Pero tamén é certo, ou non, ou mellor é impresión miña, que dentro do colectivo co que vos traballas prioritariamente, é xente que prefiro boca a boca, que prefiro acudir a unha oficina, verdade? Sí, porque imaginemos un caso. Eu digo, mira, Xosé, ti cobras a PAC, non cobraches. Ti podes consultar ao teu entorno, internet, pero non te va a dar un motivo polo que ti non cobraches. Eso tes que vir aquí. E claro, eso se acuden directamente. Non, o boca a boca nese punto non funciona. Eu non quero tampouco dar a imaxe errónea de que sexades un lugar onde a xente vai buscar que dé unha subvención. Evidentemente a subvención está aí, axudan como calquera colectivo, pero estades para informar, para asesorar, para saber onde buscar, como facer. Eso mesmo. Estamos para todo o que precisen. É dicir, nos non só somos os entes que administramos subvencións, que sí que é certo, é dicir, para consultar pola política agraria ou por axudas ou o que fora, pero tamén somos para a persoa de, mira, por que non se me deu este cultivo? Ou, mira, teño este problema na casa, como podo solucionar, pois, eso que comentamos, unha ardanza, ou como podo solucionar un tema de lindes, ou un tema de servidumes, estamos aí. Pero a xente vai aberta, acude aberta á oficina a ver o que lle decides o que estopa, ou a xente ven coa consulta concreta e logo se sorprende co resto do oferta. Eso mesmo, a xente ven con o punto e logo amplían. E logo incluso a nivel da miña experiencia, que ahora estamos dando aquí un curso en As Pontes completo para todos os mozos de Galicia que se incorporan, cando lle das parte do temario, din, ostras, eu non sabía isto. Moi enterarme, entón, xa de dir, pásate pola oficina e xa te contamos toda esta actualidade. E aprende máis, claro. Esa é unha función, sin embargo, pouco coñecida, creo, porque a coñece a xente que acude directamente. Claro. A formativa. E para mí é fundamental no vos traballo, porque é certo
que económicamente se pode xestionar ou dar directamente cartos, que benvidos sexan, pero a formación vale moito máis, e se está dando, Ahora sí, a formación para mí é un dos pilares fundamentais. Desde que entrei, desde sempre no meu traballo, sempre me centrei que unha gran parte do ano ten que ser actividades formativas, porque sempre hai cousas novas. Por exemplo, no sector apícola, que esta comarca, concretamente incluso o Concello, é un concello que ten a sorte de ter a Casa do Mel, xa digo a sorte, porque eu teño a sorte de ter a Casa do Mel, é dicir, pareceme un punto de encontro importantísimo, e ali damos unha formación continua. Sempre aprenden, porque sempre hai que aprender. De todo o que se vai dando, van aprendendo. E agora temos os cursos de actitude empresarial agraria para mozos que se incorporan ao medio rural, e temos aquí xente de Ferrol, Ortigueira, Cedeira, Vilalba, Xermade, Muras, temos toda a contorna aquí en Asponte dando ese curso. E aí volvemos ao que te dicías, supoño que vos teredes unha programación formativa, e o que pensades que a xente precisa, logo al vengan a oficina e vedes, pois igual necesario isto, e a partir de aí tamén xerades, é dicir, hai un ida e volta. Hai un ida e volta, eu sempre atendo a principio do ano as suxestións de que, mira, Alex, é conveniente facer un curso de fruticultura. Pois eu falo con Santiago e se organiza o curso de fruticultura. Buscamos os docentes, temos os docentes, hai un concello que facilita todo, é dicir, temos as aulas, temos a disponibilidade, mellor imposible para traballar. Sodes un servizo para calquera tipo de produtores, porque tamén parece que isto é para xente que poda vivir disto, que o explote a nivel importante, pero para calquera, verdade? Para calquera, de feito, unha das cousas que fixemos ao principio aquí foi potenciar o mercado de abastos. O mercado de aquí fai falta que placeiros que son autoconsumo se dan de alta na sección de venda directa do registro de explotaciones. Se cubriu todos os documentos, se fixo toda a documentación de todos esos persoas interesadas en que podían ter un posto no mercado de abastos como venda directa. Tamén se fixo. Non só é para o mozo incorporado que ya sabe ter superficie, o gandeiro que ten 150 vacas de carne, que posiblemente precisen de min solamente como asesoramento de subvencións. Pero, tamén de asesoramento diario, pero precisamente o máis as subvencións. Esta xente é que precisa, que pode volver á oficina a acudir para ter un asesoramento continuo. Falábamos antes das novas tecnoloxías, do acceso a máis información, que se tea máis información non quere dicir que xa peneirar ben. A xente sabe o que está buscando, é dicir, a xente é máis coñecedora de que hai outras subvencións, outras ofertas, outra información, e xa vai ali buscando ou vai a ver o que hai? Vai a ver o que hai, é dicir, hai xente que sí que vai a tiro fixo e vai máis planificada, pero moito tamén vai a ver o que hai, moito ven polo que ven en Google ou ven en Internet e te di, mira, pasou isto, e mira, eso xa caducou, ou esa axuda non corresponde, porque hai xente, é moi fácil decir, mira, van a salir axudas para a comercialización, pero claro, esos requisitos, e dis, inversión mínima 60.000 euros, xa non vale para todo o mundo. Ese é o noso punto, o noso fragmentación, que sí que hai que informar a todo o mundo, pero decir, mira, hasta aquí podes chegar ti, incluso aconsellar, decir, mira, vamos a agardar a ver se hai unha axuda concreta da Diputación ou unha axuda concreta da Xunta noutra línea para que podas pedir por aí e non esta que te poda atar moito máis. É dicir, un ten con a xente que entra pola oficina. Se a mí agora me dá a sede na rúa e non sei que hai unha fonte no camiño, vou esperar a chegar a casa para beber ou buscarei no mapa onde haxa. Por iso é moi importante saber onde está a fonte. Supoño que é moi importante labores, como te dicías, de, por exemplo, potenciar o mercado, fixestes un gran labor mediático, con exposicións, con traballos, con cousas que fixeron que a xente supera que estades aí. E supoño que no resto, aunque non chegue menos, que é o mesmo, que se ten que saber que estades aí e o que facedes. Por eso é o objetivo desta entrevista, é dicir, saber que estamos aí, que a xente do EUME de Aspontes, concretamente, pode ir a consultar o que precisen, unha vez máis recordar que estamos, é dicir, que eso que decías ti, importante saber onde está a fonte. Por que? Porque moita xente me di, pois xa non está a sesión agraria, porque xa non os atende tal, que agora todo telemático, non é certo. Estamos ali para o que a xente queira, e incluso con consultas que eles precisen no medio rural.
E que ás veces, sobre todo os que vimos aquí no casco urbán, nos quedamos un pouco con que isto é As Pontes, pero evidentemente As Pontes é moito máis e sempre demanda iso, ser cabeza dende As Pontes, e a vosa oficina é un exemplo claro. Sí, de feito, a mí a primeira vez que estiven aquí como técnico da oficina rural sorprendeu-me a magnitude do Concello, porque a magnitude do Concello ti vas cara a Ortigueira por a estrada da costa, do Freixo e As Pontes. Vas a dirección Ferrol e Ribadeume, xa o Pantano e As Pontes. E vas cara xa para Alto de Xestoso, xa Alto de Xestoso, pero toda esa parte tamén é As Pontes, e claro, un concello que dices, madre mía, ainda estou en As Pontes. E claro, ten un ámbito rural de unhas parroquias moi dinámicas, con xente moi traballadora, moi conservadora do medio. Que é un punto moi importante, que tamén gustaría falar, da importancia que temos aquí como patrimonio. Un dos problemas que vai haber co acordo de Mercosur é a calidade da produción. Temos que destacarnos por a calidade. E a calidade a marca o territorio, e este é un territorio excepcional. Ten auga, ten todo. Estamos a falar dun colectivo importante, un colectivo que, sobre todo, para que entendamos que non está asociado ao mundo rural, é un gran dinamizador da nosa economía. Sí, un gran dinamizador da economía galega, da economía da comarca, e o que tamén decía, é dicir, a comarca, As Pontes ten que ser o motor que tamén tire da Capela, das Somozas, da todo o seu contorno que se ve a dimensión ao instituto, é dicir, o instituto aquí tedes mozos de Somozas, de Capela, de Alto de Xestoso, ese ten que tirar As Pontes del, e para eso estamos na oficina, para ser o motor da extensión agraria da zona, e tamén decir, mira, vide aquí, acudide, estamos para o que necesitedes. Estaba falando hoxe de darvos visibilidade a vos, pero hai que dar visibilidade á produción. Aí entran as feiras, agora temos a Feira do Grelo, na que estar colaborando, como colaborastes en cada unha das opcións que hai, pero que son moi importantes, que a xente saia un pouco que é produción do rural á rúa, que non haxa que ir buscalalo. Eso me parece unha iniciativa, as tres feiras do Concello me parecen espectaculares, aparte dunha calidade excepcional de produto. Xa a partir deste ano vamos a colaborar intensamente, vamos a ter unha xornadiña en cada unha delas desde a oficina rural. A primeira vai ser con, xa contarán as persoas responsables do Concello, Elena xa vos contará, non vou facer spoiler. Vamos a adelantar que estaredes aquí con a Boaga. Sí, estaremos aquí con Boaga, vamos a falar un pouco do acordo de Mercosur, tendo esa oportunidade do territorio das Pontes como referencia para contrarrestar o efecto negativo que pode ter este acordo coa produción de carne, e tamén falar un pouco de cara a nova PAC que xa ven aí no ano 2027. Eu non quería ni moito menos caer nun monográfico de Mercosur, pero está na boca de todo o mundo agora mesmo, por tanto, así a grandes rasgos. Se o Mercosur sae adiante, tal e como estaba previsto, ti dabas unha chave que para min é fundamental. Non hai que ter medo a competencia sempre que ti teas medo o produto. A xente vai querer o mellor, e aí está. Eso para min é a chave. É dicir, non vamos a facer un monográfico, acabaría tempo a facelo, pero non a clave principal é eu teño a calidade, con calidade vou competir. E nós temos na maneira de potenciar o territorio, coller o territorio, decir, aquí hai agua estacional todos os anos, temos uns pastos boísimos, estes pastos producen un gando de carne, unha leite boísima, non vamos a quedarnos estancados aquí, vamos a competir en calidade. Evidentemente, vai haber xente que se resinta máis que menos, pero o que ten boa calidade vai a vender en venda directa ou en matadoiro, segurísimo. Pero temos que competir en ese punto. Temos que xogar, como dirían os maestros de póker, temos que xogar as cartas ben. Senón, temos unha oportunidade. Pois Alejandro Martínez, agradecidos pola túa visita, por coñecer un pouco máis o vosso traballo. Pechamos, por si alguén, que dubido que non o saiba, ou alguén non o ten presente, onde estades, cando estades, como estades? Pois eu tamén moi agradecido de estar aquí. Estamos na antigua estación de autobuses, no primeiro andar, en horario de mañá, de luns a venres, cando queiran eles, ou de tarde, cando queiras eles. Se hai alguén que non pode ir de mañá e quere contactar comigo, eu vou unha tarde encantado. E xa nos vemos na feira, convido tamén, nos vamos a ver na Feira do Grelo, ali estaremos. Ali estaremos, é a vosa casa, evidentemente tamén o esta, por tanto, benvidos e de sempre a esta vosa casa, e esperamos coincidir máis. Moitas grazas. Moitas grazas.